Facémolo coa delegada en Galicia da Asociación Española de Cancro de Mama Metastásico, tamén paciente, Resina Vega. Que tal? Moi bons días, Resina. Hola, bons días. Grazas por estar con nós. O primeiro de todo, falabeu dese rosa, esa cor que todos asociamos xa con esa concienciación do cancro de mama, que tamén leva posto vostede, concienciación a través dunha cor, pero que tamén é fundamental, non? Da prevención, da importancia da investigación, e carreiras como esta tamén axudan a conseguilo. Evidentemente, realmente ter aí un gran avance na visibilización do problema de saúde que o cancro, que é un dos grandes problemas das sociedades desenvolvidas, desde logo agora mesmo a primeira causa de morte das mulleres novas é o cancro de mama. O cancro de mama habitualmente está observado dun xeito excesivamente positivo, excesivamente rosa. Tamén en gran parte queremos facer unha campaña, unha chamada á visibilización da M que falta no cancro de mama, que é o cancro de mama metastásico. Resina, por eso nos tamén queremos, dicía eu, achegarnos, non, a ese M que falta, ese cancro que ainda sí que segue sendo moito máis descoñecido, non, para a maioría da sociedade. Como é, ou cal é a realidade dunha muller diagnosticada de cancro de mama metastásico? Que parece que realmente o cancro de mama é o cancro bo, o cancro que sempre cura, non? Realmente, cando eu teño cancro de mama, bueno, non pasa nada, non? Dicir, un ano malo. E realmente as cifras son, hai un lado escuro que se tende a esquecer, a limpar, a ocultar. Alrededor do 30% das diagnosticadas con cancro de mama terán unha recaída en forma de metástase, ademais dun 5-7% de diagnosticadas na primeira diagnose, como en meu caso, como cancro de mama metastásico. É dicir, estamos falando de alrededor do 30-35% de pacientes oncolóxicas de cancro de mama que serán metastásicas. A metástase dá moito medo. Hai 10-20 anos, metástase era igual a morte, co cal a situación realmente é asustadora, non? Dicir, enfrentarte a unha situación bastante amenazante. É certo que durante estes últimos 10 anos, sobre todo, os avances científicos en oncoloxía, no cancro de mama en especial, porque parece que estamos na punta de lanza das investigacións, pero noutros cancros tamén. Hai que entender que o cancro son moitos cancros, non é unha única enfermedade, hai moito tipo de tumores, moito tipo de bioloxía molecular, non? Pero en este caso o cancro de mama metastásico, aínda tendo xa unha posibilidade de supervivencia durante anos, non desde logo está cronificado, que nós temos de algún xeito a data de caducidade en riba de nós. Simplemente temos liñas de tratamento que nos permiten seguir vivas, algo que é difícil de transitar tamén. E hai xente que lle funcionan as liñas de tratamento e hai xente que non lle funcionan, que ingresan eses case 7.000 mulleres que morren o ano en España por cancro de mama metastásico. Unha cifra que adoita non saberse, non terse presente. E é unha realidade que clama por máis investigación. Pois aí quería máis investigación, sobre todo. Precisamente para rematar esa cronificación, non, tamén no cancro de mama metastásico, que é ese positivo, claro, que se dixe, e toda a investigación neste momento tamén nesta carreira se busca eso, visibilizar a importancia da investigación, desa investigación preventiva, e aí ese tamén é o camiño. Por iso tamén importante a colaboración e a participación de todos e de todas en iniciativas como esta, non? Sí, neste caso tamén estamos axudadas por Astra Sankyo por Daiichi Sankyo e AstraZeneca, que organizan esta carreira da muller, que son os dos organizadores, que axudan claramente a investigación dentro en novos tratamentos. Realmente para nós agora mesmo, a nosa loita é
por unha parte, a necesidade de equidade, de maior investigación, de maior compromiso das institucións públicas e tamén das institucións privadas en maior investigación en algo que consideramos unha lacra realmente, o volume de afectadas desta enfermidade é realmente moi alto e está moi focalizado nun xénero determinado, nas mulleres. Reivindicamos moito a investigación, apoiadas por grandes farmacéuticas tamén, e tamén unha práctica da medicina máis integrativa. Ata agora realmente atopamos unha medicina que intenta curar, pero non coidar. A nova realidade do cancro que se está empezando a cronificar, somos as primeiras cronificadas ou en vías de cronificación. Non podemos falar de que a cronificación sexa xa unha realidade clara, pero estamos en vías de cronificación e o que pedimos é que o sistema sexa máis complexo a hora dos coidados que se desenvolven. Por exemplo, para os enfermos, os pacientes oncolóxicos de larga vida, supervivientes longos supervivientes, necesitamos que estea integrado dentro do sistema de saúde o apoio psicolóxico e psiquiátrico, o apoio en fisioterapia, e tamén necesitamos unha maior implicación e unha maior empatía por parte das institucións a hora de axudar socioeconómicamente en la situación laboral a todas estas pacientes que desgraciadamente pola dureza dos tratamentos, pola dureza da enfermidade, teñen que ver partida a súa vida laboral en idades moi temperás. Aí están, Rexina, efectivamente, esas reivindicacións. Grazas por estar con nos neste Bos Días para darlle voz. Grazas a vos por darnos esta fiestra de oportunidade.